Parece que estamos, Bernardo, chegando ao final dun camiño que puso a proba a paciencia dos gandeiros, non? Sí, repasamos a que foi unha blindaxe progresiva, podemos dicir, porque houbo unha primeira fase, lembrarán, na que se reforzou esa prevención a mediados do pasado mes de outubro. A Consellería de Medio Rural daquela extremou medidas preventivas como o control de movementos de gando, o reforzo da bioseguridade e tamén campañas informativas para sensibilizar o sector. Nunha segunda fase, implantouse a cuarentena de 21 días para todo o bovino procedente de fora de Galicia. Lembren, con inmovilización da explotación e tamén desinsectación, limpeza de insectos obrigatoria de animais e vehículos para evitar posibles contagios. A partir do 27 de outubro, hai algo máis dun mes, suspendéronse todas as feiras, posas, mercados e concentracións de gando e prohibiuse tamén a entrada de animais procedentes de zonas afectadas nun período inicial de 21 días que podería prorrogarse segundo a evolución da situación. Pois ben, finalmente, a piques de rematar o mes de novembro, con ausencia de casos, anúnciase unha flexibilización parcial do peche de feiras e mercados baixo estritas condicións. Atendan, só poderán participar animais daqui, de explotacións galegas, mantendo a vixilancia de 21 días e control sanitario pro gando que proceda de fora. É un alivio pro sector que, aínda con limitacións, empeza a ver algo de luz, non, Miguel Mandallo? Que tal todo, Bernardo? Aquí estamos de novo en Moeche porque efectivamente comezan a ver a luz porque reabren as feiras de gando despois de 5 semanas, pero con restriccións, Iván. Son para gando galego. Efectivamente. Como que é esta noticia aquí? Pois, a ver, a pesar das cautelas que hai que seguir tomando, porque ao final a enfermedade está aí, pois é un paso adiante. Para ti, que significa que reabran as feiras de gando? Bueno, era o que comentaba antes, ao final as feiras é vida, sobre todo aquí en Galicia, que sempre foi sitio de feiras e eu creo que para todo o mundo que é bon que siga habendo as feiras e que non vayan a menos, que iso xa é máis complicado, pero bueno. Ademais, agora chega o Nadal, unhas datas moi importantes para vos e para este mercado. Como esperas que estén os prezos dos becerros estas primeiras semanas? Bueno, a verdade é que agora estamos pasando unha boa época na venta de carne e creo que cara ao Nadal que vamos ter unha suba no precio da carne, unha suba importante. Ti tes unha boa explotación, de cantos animais estamos falando? Bueno, estamos falando 60 madres, e despois as súas crías, en total 102 animais. Evidentemente, a pesar de todas as restriccións, con toda a cautela do mundo, seguidas con medo. Sí, por suposto. Eso está aí, e agora, a ver, co tema do outoño e do inverno, pois seguramente que se estanque un pouquiño, pero eso, cando veña a calor, eso vai estar aí. Vámonos seguir tendo aí, e a ver que medidas se poden tomar para prever o que naide quere ter nunha explotación, o vacío sanitario, e a ver como nos vai. Claro, porque estamos falando de que un só contagio acaba con toda a explotación. Efectivamente. Un contagio, pois tens que sacrificar todos os animais que tens na explotación. Bueno, é unha cousa moi dura. É moi bo que reabran estas feiras de animais, Iván, é moi bo que comece de novo esta vida para o gando, pero temos que seguir con moita cautela. Sí, moita cautela, porque é o que estou comentando, que a enfermedade está aí, bueno, pois ter o máximo de prevención posible pois nos animais. Pois, Iván, moitísimas gracias, compañeiros. Xa vedes como está a situación co gando galego.